Xa saben, poden facer este exercicio ou tamén gozar de múltiples deportes de aventura ao aire libre nunha mesma xornada e por un bo prezo, é o que propón a empresa galega Itineris, que acaba de poñer en marcha un parque multiaventura en Portugal, a moi poucos kilómetros de Galicia. Inspirado neste castro de Carballeiros, en un belo entorno natural, a Botica do Lecer ofrece a posibilidade de experimentar aventuras durante todo un día por tan só 30 euros. É un parque temático que ademais fomenta o turismo responsable. Nós pensamos un espazo que se funda ca natureza e donde a sostenibilidade e donde o respeto co medio sea unha realidade. Paintball, tirolina, piragüismo, ruta en quad... Hai unha veintena de actividades dispoñibles por terra e por auga. E tamén polo aire, aquí hai diversión para todas as idades sin límite. O único que preciso é ter espírito de aventura. Podes ir só, en parella, en grupo, cunha excursión organizada e tamén teñen actividades especiais para empresas. O caso é que os que van quedan encantados. É um lugar bom para se brincar, para se divertir, passar um dia diferente e acho que é bom para todo mundo. Porque é muito divertido, para quem gosta tem que vir cá porque é mesmo engraçado, divertido. Acaban de abrir as portas e calculan que este ano xa os visitarán máis de 20.000 persoas.